Por todo son dará un gran paso cara ao saneamento integral do Concello coa construción da futura depuradora de Queiruga que será financiada íntegramente pola Xunta de Galicia. A Administración Autonómica chegará un investimento de 1,8 millóns de euros para a execución da nova EDAR que se emprazará no lugar da ponte. Pola súa banda, o Concello asumirá a posta a disposición dos terreos e a obriga de tramitar as autorizacións necesarias para a execución e recepción das obras, así como o seu mantemento e conservación. Esta actuación busca resolver as deficiencias da rede de saneamento da parroquia de Queiruga. Ademais da nova depuradora, que dará servizo a unha poboación de máis de 1.500 habitantes, proxectarase unha nova rede de máis de 3 km de colectores xerais e 4 estacións de bombeo, así como 2 colectores para a recollida de pluviais. A intención da Xunta é licitar o proxecto a principios do próximo ano para poder iniciar os traballos no segundo semestre de 2022. As obras están cofinanciadas pola Unión Europea e contan cun prazo de execución de 12 meses.